Ola, que tal? Boas tardes. Está habendo un auténtico terremoto político no PSDG polas denuncias de acoso sexual contra José Tomé. O xornal ABC asegura que a número 2 do partido, Lara Méndez, intentou convencer unha vítima para que non denunciase o presidente da Deputación de Lugo. Lara Méndez esquivou os medios de comunicación esta mañá no Parlamento. Díxonos que non vai facer declaracións antes de que se reúna a executiva dos socialistas galegos esta tarde e anunciou nun comunicado que presentará unha querela por inxurias contra a información publicada. No mitu do PSOE hai xa 4 dimisións por denuncias de acoso sexual no partido danlles veracidade, pero non van levar os casos á Fiscalía. Que la falta muy grave es la tipificada en nuestros estatutos. No tiene absolutamente nada que ver con una cuestión jurídica. Esta mañá os axentes da UCO registraron oficinas de correos e sedes dos Ministerios de Transición Ecolóxica e Facenda. Buscan probas de contratacións públicas irregulares. A vicepresidenta Yolanda Díaz pide por primeira vez un cambio de goberno. Toca un cambio absolutamente profundo en el equipo de gobierno. ¿Cómo sería ese cambio? ¿Cómo debería ser el cambio? Usted está hablando de cambio de gobierno. No me compete a mí, pero nuestra opinión, mi opinión, es que así no se puede continuar. Esta mañá foi tráxica nas estradas, 2 persoas morreron en Arzúa ao bater de fronte o coche en que viaxaban contra un camión. Sucedeu contra as 11 da mañá. Os falecidos son un home e unha muller de 72 anos. Todo apunta a que o turismo invadiu o carril contrario e o camión non o deu esquivado. Dase un empurrón definitivo pro Porto Exterior da Coruña. Repsol asina o acordo para completar o traslado desta multinacional a Punta Lagosteira. O presidente de Repsol, Antonio Brufau, di que é unha decisión estratégica para Galicia e Alfonso Rueda cree que impulsará a actividade empresarial e o emprego. Y nada de negarse a que las cosas se hagan. Nada de decir que estamos muy bien y que se encarguen otros de seguir desarrollándose y creciendo. No, queremos hacerlo aquí. Que tal, Nacho? Hoxe o chollo que me encargaron non é para miñas xoias, ide dando os miolos para lembrar algunhas desas expresións de sempre que está arrombando o inglés. Dentro duns minutos, de seguido, no telexornal. En os deportes, o Celta trata de encaixar a derrota contra o Boloña no partido da Europa League. Os celestes caeron embalaídos diante dun dos mellores equipos da Liga Italiana. Creo que son justos vencedores. No hemos estado cómodos en ningún momento del partido y creo que han demostrado que es un mejor equipo que nosotros, es una realidad que hay que asumir y que encima pues, en el planteamiento evidentemente han sido mejores y en los duelos han sido mejores. Esa es la realidad. ¿Hemos estado en el partido? Sí. ¿Hemos pasado lo que queríamos nosotros? No. E no tempo a chuvia irá perdendo presenza e intensidade pola tarde e será máis probable no interior de Galicia. O que se irá acentuando é a sensación de frío, xa que baixan as máximas e sopra o vento do norte. No litoral mantense o aviso laranxa ata a primeira hora da mañá do sábado, polo que hai que extremar as precaucións. A tensión é máxima no Partido Socialista de Galicia. O foco está agora en riba de Lara Méndez, a que é a man dereita de Besteiro. Hai informacións de prensa que sosteñen que Lara Méndez intentou calar unha vítima de acoso sexual, pero ela négao e anuncia unha querela. Jesús Fontela. Hola, que tal? Efectivamente, Lara Méndez anunciou esta mañá que vai presentar unha querela por inxurias contra o xornal ABC por ter publicado unha información na que aseguran que a secretaria de Organización dos Socialistas Galegos coñecía os feitos que deron lugar á presentación desas denuncias por parte de varias mulleres contra Xosé Tomé. Lara Méndez, que tamén é deputada, estivo aquí esta mañá no Parlamento de Galicia, traballando na Comisión Sétima, na Comisión da Agricultura, da que é titular. Quixemos falar con ela, coñecer a súa versión, pero declinou amablemente facer ningún tipo de declaración. Remitíunos, eso sí, a esta tarde, cando acompañará o resto da executiva dos socialistas galegos o seu secretario xeral, Gómez Besteiro, que ten previsto comparecer a partir das 6:30 da tarde, pero non aquí xa, senón na sede do partido. Le dicían estas imaxes de arquivo que non se repetirá esta tarde na executiva dos socialistas galegos. O partido está en shock. Besteiro convocou a cúpula para propor un equipo que se faga cargo da formación en Lugo e posteriormente someterase ás preguntas da prensa, 3 días despois de saltar a crise.
actitude que poucos entenden. Yo no le encuentro mucha explicación y lo que me preocupa es que el partido y la ciudadanía tampoco. Hai moitas cuestións sen aclarar. A primeira é clave. Se el ou alguén do seu equipo estaba ao tanto do que pasaba. As vítimas sosteñen que sí e que miraron para outro lado, pero o xornal ABC vai máis aló. Publica este titular. A número 2 do PSOE galego quiso convencer a unha vítima de acoso para que non denunciara. E engade que foi informada hai meses do que sucedía. Lara Méndez esquiva a prensa, pero falou a través deste comunicado. Nega rotundamente a información e pide a súa rectificación inmediata. Anuncia unha querela por inxurias contra unha información que tilda de gravísima e construída desde a insinuación, di. A presión é máxima desde dentro, pero tamén desde fora. Que si se confirman, evidentemente, serían moi graves, non? Eso xa é o colmo. Eu creo que eso exixe unha explicación de Lara Méndez, lóxicamente, e unha explicación do Partido Socialista, non? Haberá que agardar ata as 6:30 da tarde. José Tomé acudiu esta mañá á Deputación de Lugo, formalizou hai pouco máis de media hora a súa dimisión, pero antes o que fixo foi presidir a habitual xunta de goberno da institución. Estamos en directo en Lugo. Andrea Otero, que vai pasar a partir de agora? Sí, pois ben, a partir de agora vai seguir exercendo como presidente en funcións ata o día do pleno ordinario, que será o 30 de decembro, dentro de 18 días. Será entón cando lle tome o relevo o vicepresidente Fren Castro, pero só de xeito provisional ata que chegue o día do pleno extraordinario. De momento, o Partido Socialista traballa tamén para tomarlle o relevo nas súas funcións. De feito, para hoxe hai convocada unha reunión da Comisión Executiva Federal, tras a cal vai comparecer o secretario xeral do PSDG, Xosé Ramón Gómez Besteiro, e tamén dende o partido seguen instando a Tomé a entregar as súas actas, tanto a de deputado provincial como a de concelleiro en Monforte de Lemos, onde tamén, por certo, é alcalde, aínda que polo de agora a súa resposta segue a ser negativa. Os socialistas reclaman a Tomé que deixe todos os seus cargos. Tamén a alcaldesa da Coruña, para Inés Rey, sería o lóxico ante unha denuncia por acoso sexual. ¿Qué pasa? En la presidencia de la Diputación sí y en el Ayuntamiento no. Pero Tomé está decidido a manter as súas actas e este venres, antes de dimitir, mesmo presidiu a Xunta de Goberno da Deputación. O Partido Socialista sigue amparando e sigue protexendo a imaxe e a figura de José Tomé como presidente provincial. Si se levantou da mesa o alcalde socialista de Castroverde, tamén lle deron plantón os deputados do Bloque. O socio pide que se convoque un pleno extraordinario para apurar a remuda. Lle queremos exixir ao Partido Socialista que deixe este sentido e non alargar este dislate. E que, mentres tanto, Tomé seguirá de presidente en funcións. Os nacionalistas exixen ao PSOE que o presione para que entregue a acta. Será esa organización que teña que resolver un problema que, desde logo, non é un problema que teña nada que ver con nós. Non o ve así o PP. Está xa de tanta demagoxia por parte do BNG, abandonen o goberno da Deputación de Lugo. Do contrario, din os populares, os nacionalistas serían cómplices nun caso de presunto acoso a mulleres. José Tomé é un dos altos cargos socialistas denunciados na canle interna do partido por acoso sexual. O escándalo comezou, recordemos, con Francisco Salazar, estreito colaborador de Pedro Sánchez no gabinete da presidencia do goberno. As denuncias contra el souberonse en xullo, pero no PSOE non fixeron nada con elas. O segundo en caer foi a man dereita de Salazar, Antonio Hernández, membro tamén dese mesmo gabinete de presidencia e acusado de encubrir os casos de acoso. O terceiro é Antonio Navarro, alcalde de Torremolinos, denunciado na Fiscalía por unha militante. O martes coñeceuse o caso do presidente da Deputación de Lugo, a José Tomé, e hoxe soubemos da última denuncia contra Javier Izquierdo, que é secretario de Estudos e Programas da Executiva Federal Socialista. Ben, ABC publica outro caso máis, hoxe mesmo, o do alcalde de Belalcázar, en Córdoba, que supostamente acosou a unha subordinada. Con todos estes casos, o PSOE afronta unha situación delicada. Hai discrepancias dentro do partido e hoxe, por primeira vez, a dirección socialista intentou dar explicacións. Xosé Manuel Ares.
Sí, Carlos, explicacións que para unha parte do partido chegan tarde, 5 meses despois de que se coñecera o primeiro caso, o de Paco Salazar. Foi Rebeca Torró, secretaria de organización, a que esta mañá pediu disculpas de parte do partido a todas as vítimas e recoñeceu que en todo este tempo o partido non estivo á altura. A Torró apuntan algunhas críticas achacándolle que ela ou membros da dirección trataran de ocultar todos estes casos de presunto acoso sexual. Torró foi contundente. Ninguén tratou de tapar ningún caso. Dentro do partido xurden voces, sobre todo de mulleres, disconforme de como se está a afrontar esta situación. Unha histórica, Elena Valenciano, lamentaba que o partido tardara tanto en reaccionar e pedía aos compañeiros socialistas máis contundencia ante estos casos. Torró recoñece que lles fallaron ás mulleres que denunciaron casos de acoso sexual. Reconocemos abiertamente que se ha fallado en la comunicación con ellas. Nunca debió ser así. Asegura tamén que apoiarán as que decidan acudir á xustiza, pero como partido non levarán os casos á Fiscalía. Pero también hay que respetar a aquellas que no lo quieran hacer, porque también las hay. A secretaria de Organización do PSOE negou que dende o partido se tentaran tapar estes casos de presunto acoso sexual. E dende a organización segue animando a que se denuncie. Que yo invito siempre a todas las mujeres a que den el paso adelante. Es la única manera de poder avanzar en igualdad. Pero tamén dende o propio partido xurden críticas sobre como se reaccionou. En este partido se actúa, unas veces más rápido y otras veces con menos celeridad de la que nos gustaría. Y el PSOE tiene que dar ejemplo, y cuando eso sucede dentro de nuestras puertas, digamos, hay que reaccionar con contundencia. Hacen falta explicaciones, que hace falta que todo quede bien explicado y encima de la mesa. Reclaman tamén, fixo Elena Valenciano, máis implicación dos compañeiros socialistas, que o seu silencio, lles dixo, non se utilice para ocultar un problema que sacude o PSOE. E con este escándalo en marcha, o Goberno ábreselle unha nova fronte. A UCO busca posibles contratos amañados en 2 ministerios e máis en Correos. Forma parte da operación en que está detida Leire Díez, a coñecida como fontaneira do PSOE. Me parece muy oportuno que la UCO, que la UDEF o que todos los organismos que se dedican a la investigación alcancen cualquier tipo de organismo, cualquier tipo de expediente. A investigación aberta pola Audiencia Nacional levou a detención de Anchón Alonso, socio do secretario de Organización do PSOE Santos Cerdán, e tamén de Vicente Fernández, expresidente da SEPI. Para os socios de goberno son precisos cambios radicais e falan dunha situación insoportable. El gobierno tiene que ser reformulado de manera radical. O PP pídelle ao presidente do goberno unha comparecencia urxente. El presidente del gobierno debería haber dimitido ya hace mucho tiempo. Pero es que cada día que avanza, cada hora que avanza, estamos en una situación de descomposición que tenemos que parar, tenemos que reflexionar y tenemos que abrir un nuevo periodo electoral. Os axentes tamén acudiron á empresa pública Mercasa, que agora está presidida polo galego José Miñones, se ven os feitos que se investigan serían previos ao seu nomeamento. O caso está baixo segredo de sumario. Pois nin as investigacións por corrupción, nin tampouco os casos de acoso lle afectan electoralmente ao PSOE, sempre segundo o último barómetro do CIS. O instituto que preside José Félix Tezanos mantén que o PSOE obtería un 31% dos votos, 8 puntos por riba do PP, que alcanzaría un 22%. Vox tería un 17%, Sumar estaría por baixo do 8% e Podemos obtería un 4%. O CIS outorgalle ao BNG un 0,8% de intención de voto. Onde van ter eleccións anticipadas vai ser en Aragón, concretamente o día 8 de febreiro. O anticipo decidiuno o presidente autonómico, Jorge Azcón, do Partido Popular, despois de que Vox anunciara que non apoiará os presupostos. A candidata do PSOE vai ser a ministra Pilar Alegría. Aragón súmase a Extremadura, onde van ás urnas o domingo da semana que ven. Empezar esta rueda de... Repsol e a Autoridade Portuaria da Coruña fan oficial o acordo para trasladar a terminal marítima da enerxética a Punta Lagosteira. Gloria Varela. Sí, efectivamente, esta vai ser a última fase dun proceso de mudanza que se vai desenvolver nos próximos 2 anos de aquí ao 2027 e que vai supoñer un investimento de 140 millóns de euros. Este acordo ratifica o compromiso de Repsol coa refinería da Coruña e tamén o impulso a Punta Langosteira como polo enerxético.
O traslado dos tráficos de Repsol da darse na interior da Coruña ao porto exterior de Punta Langosteira completarase dentro de 2 anos. Es una decisión estratégica que responde a un triple compromiso de Repsol. En primer lugar, con Galicia, también compromiso con Arteixo y A Coruña, su dinamismo económico y su tejido empresarial y social. Y en tercer lugar, con el impulso al sector industrial. A mudanza completa a Punta Langosteira suporá un gran pulo pro porto exterior. Estaremos al lado del complejo industrial en todo lo que necesitéis, porque además creo que es bueno para todos, es bueno para el puerto, pero es bueno sobre todo para la sociedad coruñesa y gallega. Alfonso Rueda compromete o apoio da Xunta a todas as empresas que cumpran a normativa e queiran instalarse en Galicia. Colaboración entre administraciones, colaboración público-privada y futuro, y empleos, y respeto a todo lo que es necesario respetar, que son muchas cosas, pero mirar hacia adelante y nada de negarse a que las cosas se hagan, nada de decir que estamos muy bien y que se encarguen otros de seguir desarrollándose y creciendo. No, queremos hacerlo aquí, en Galicia. Repsol investirá 140 millóns de euros nesta última fase do traslado. Se cobran unha pensión a Tendam porque a previsión é que suban en xaneiro un 2,7% de media. Na práctica, son preto de 570 euros máis ao ano, repartidos en 14 pagas no caso da pensión media. Se é de viuvez, o incremento será de arredor dos 500 euros. A suba das pensións calcúlase co IPC que en novembro se moderou un chisco porque baixou o prezo da luz, pero o que sí subiron foron os alimentos, sobre todo un produto tan básico como os ovos que continúa a súa escalada. Encareceron un 30%. Demetrio Morenza. Está claro que o ovo estás a convertir nun dos elementos que máis se encarecen a hora de facer a cesta da compra. No último ano, o prezo dos ovos subiu ata un 30%. En postos como este aquí na Praza de Abastos de Santiago atopámonos con prezos que van dende os 3,40, os 3,60 ata os 3,85, chegando ata os 3,90 que é o prezo agora mesmo no que se atopa esta dúcia de ovos camperos. Neste último mes, o prezo dos ovos chegou a subir algo máis do 6%. Eu compraba, creo que a 3 e pico, y ahora estamos comprando a 4,89 o así. Sí, muchísimo, han subido muchísimo de precio los huevos. Sí, mucho, subieron todo, la canasta familiar ahora mismo está a las nubes. Moito, pero todo, conexo, o polo, todo subeu. E a minha pensión non má suben, aí estamos, arruinados. En Bruxelas, as negociacións das cotas de pesca apuran as súas últimas horas. Está previsto que esta noite ou de cara á madrugada se decidan as capturas pro ano que ven. O sector pesqueiro e o goberno están preocupados polos recortes en Lirio, Abadexo e Xarda. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, di que están negociando para conseguir a cota máxima de Xarda posible. E tamén nos preocupa que outra vez máis a Comisión PEC de ese enfoque, de ese sesgo medioambientalista biolóxico e non se teñan en conta pois, os informes que entreguei ao comisario antes de iniciar as negociacións onde se falaba do impacto socioeconómico sobre a frota gallega que podía chegar hasta os 65 millóns de euros. E se teñen que coller un autobús na provincia da Coruña, teñen en conta que hoxe hai folga. Mariola Pedreira. Si hai moita menos actividade hoxe nas estacións de autobuses respecto da convocatoria dai unha semana. Apenas uns poucos viaxeiros que chegan ben por descoñecemento da convocatoria de paro ou porque agardan que se cumpran cos servizos mínimos marcados. É a segunda xornada de paro coa que os traballadores do sector do transporte de viaxeiros reclaman melloras laborais e salariais, denuncian xornadas abusivas e piden a actualización das nóminas. De non haber avances, sobre a mesa está a convocatoria dun paro indefinido. Piquetes concentrados ás portas e pouca afluencia de viaxeiros. Así estaba a estación de autobuses da Coruña coincidindo coa hora punta dun venres. Bueno, pues volver para casa. Moitos tiveron que volver sobre os seus pasos e outros buscaron alternativas. Tengo que tomar un taxi, para non, se non había un taxi costaba 20 e pico de euros. O servizo interurbano en Santiago, Ferrol e A Coruña quedou prácticamente paralizado, só se cumpriu o 37% dos servizos mínimos marcados. Lo miré y había a las 8:30, a las 10:30 había para regresar a la 1
y para regresar a las 3. Es que esto no es normal. No caso do transporte escolar saíron o 70% das rutas e en Santiago funcionaron as liñas de autobuses urbanos cara aos hospitais. Estou esperando polo 1, que en teoría ven en 4 minutos. Puiden ver que algunha liña había podido facer o percorrido, entón estou agardando. E así quedou un autobús en Muxía coas ventás rotas coincidindo con esta convocatoria de folga. Os traballadores do sector denuncian xornadas abusivas e reclaman melloras laborais. A xornada é un dos puntos máis fuertes na negociación e evidentemente que se nos reconozca os festivos, que agora mesmo non se reconocen. Hai xa unha convocatoria de mesa de negociación sen data aínda pechada. Non é a primeira vez que se negocia sábados, domingos e incluso de noite, é dicir, tempo temos. Si queren, tempo temos. De non haber acordo, está sobre a mesa a convocatoria dunha folga indefinida. Tamén se está notando nos hospitais a folga de médicos que hoxe vive a súa cuarta e última xornada. O Ministerio de Sanidade e os sindicatos van seguir negociando a vindeira semana sobre o Estatuto Marco que fixa as condicións mínimas que se teñen que cumprir en toda España. Os profesionais en folga piden un estatuto propio para os médicos diferenciado do que ten o resto do persoal sanitario. A xuíza da Dina de Valencia cita a declarar como testemuña a Alberto Núñez Feijóo. No auto di que o líder do PP podería explicar os comentarios que o presidente da Generalitat, Carlos Mazón, fixo o 29 de outubro. A xuíza de Catarroja explica que Feijóo manifestou públicamente que Mazón o tiña informado en tempo real da traxedia. Un home octoxenario con mobilidade reducida faleceu esta madrugada no incendio da súa vivenda aquí en Betanzos. O lume orixinouse no cuarto onde dormía por causas que investiga a Garda Civil. Foi unha veciña a que os coitar os berros de auxilio do home chamou os servizos de emerxencia. Cando chegaron xa non puideron facer nada por salvarlle a vida. Nuns minutos todos os detalles. Comprar produtos baratos da China a través de internet vai ser algo máis caro. Europa aproba unha taxa de 3 euros para eses envíos. María Calvo. Sí, así é, Bruxelas aproba unha taxa fixa de 3 euros para todos os paquetes baratos que entren na Unión Europea dende fora, a maioría deles procedentes de plataformas como AliExpress, Temu ou Shein. Atado agora, estes pedidos baratos de menos de 150 euros estaban libres de aranceis, o que permitía que estes pedidos tan baratos, estes produtos tan baratos, inundasen o mercado europeo sen tributar. Con este novo sistema, a Unión Europea quere frear fraudes, aumentar a recadación e garantir unha competencia máis xusta para o comercio europeo. A medida que afectará a millóns de pedidos que cada día entran no mercado comunitario procedentes da China, aplicarase a partir de xullo do ano que ven. Os envíos por internet eran tamén a canle pola que mercaban bonecas sexuais de aspecto infantil. 20 homes arrestados en Francia estas últimas horas. A comezos de novembro, a Oficina de Menores de Francia iniciaba unha investigación para dar con potenciais compradores de bonecas sexuais de aspecto infantil en 4 plataformas de venda en liña: as chinesas Shein, AliExpress e Temu e a estadounidense Wish. Froito desas pescudas, a Fiscalía de París informa agora da detención de 20 homes de entre 20 e 70 anos por mercar esas bonecas en Shein e AliExpress. 5 dos arrestados teñen antecedentes por delitos sexuais relacionados con menores. En Francia está prohibido posuir ou importar este tipo de artigos e as penas poden supor ata 5 anos de cadea e multas de 75.000 euros. A raíz de descubrirse a venda destas bonecas na plataforma Shein, en Francia xerouse unha gran polémica e o goberno puxo en marcha un operativo especial nas aduanas, polo que as empresas de transporte están obrigadas a abrir e revisar os paquetes procedentes da China e informar á policía se atopan produtos deste tipo. Ademais, o goberno galo solicitou nos tribunais a suspensión temporal de Shein en territorio francés, ou polo menos a limitación de certos produtos de orixe asiática. A empresa chinesa considera a medida desproporcionada e ilegal, pero para evitar o risco de peche en Francia, a máis de retirar as bonecas, decidiu suspender temporalmente a oferta de vendedores externos e de calquera produto que non sexa roupa. A sentenza judicial sobre a posible sanción ou suspensión comercial agárdase para o próximo 19 de decembro. Entrementres, seguen as pescudas sobre esta e outras plataformas e os posibles compradores. A policía non descarta que poida haber máis arrestos nos próximos días. Un home e unha muller de 72 anos morreron esta mañá en Arzúa ao chocar violentamente o seu coche contra un camión. A Garda Civil investiga por que invadiu o carril contrario o vehículo en que viaxaban. Iria Tena.
O impacto produciuse nesta curva do lugar da Couriscada en Arzúa a iso das 11 da mañá. Por motivos que se investigan, o coche en que viaxaban as dúas vítimas invadiu o carril contrario e bateu frontalmente contra un camión que viaxaba dirección a Arzúa. O impacto foi brutal para o coche, e malia que ata aquí se desprazaron os equipos de emerxencias, ambulancia, bombeiros e mesmo o helicóptero de urxencias sanitarias, nada puideron facer por salvarlle a vida a estas dúas persoas, que son un home e unha muller de 72 anos que, ao parecer, non son galegos. Arestora, o personal de mantemento está a retirar os restos do sinistro, mentres que a Garda Civil de Tráfico restablece a normalidade na circulación, que se viu afectada por este accidente no que, como lles dicimos, morreron dúas persoas. En principio parece ser que o turismo invade o carril contrario, pero de momento ainda estamos en fase de investigación. Un condutor dun autobús pois dixo que o coche que viña polo carril izquierdo. O camión pois pillouno, está do outro lado, non sei se quiso esquivalo, se pouco máis. En Redondela houbo tamén un accidente mortal nas últimas horas, un choque frontal entre dous vehículos nunha curva moi coñecida polo perigosa que é. Houbo un falecido e 3 feridos graves. A vítima é o condutor dun dos coches. Pensan que sufriu unha indisposición. O sinistro tivo lugar ás 6:15 da tarde nesta Nacional 552, á altura do quilómetro 1, nunha curva cun elevado nivel de sinistralidade. Este año, lo que llevamos de año, llevamos 3. No, 2, o sea, un señor que cruzaba a casa del hermano, lo atropelló un coche al señor. Y después hubo un chico que venía de Vigo. O falecido, que circulaba en sentido Vigo, perdeu o control do vehículo, probablemente por unha indisposición. Se trata de una colisión frontal de dos vehículos, el cual uno de ellos, el que circula concretamente en dirección Vigo, por la Nacional 552, en el kilómetro 1 aproximadamente, inexplicablemente se va a su margen izquierda. Nos establecementos próximos escoitaron un gran estrondo e acudiron a Xiña a reanimar a víctima mortal. Un golpe muy fuerte fuera y salió ella y los clientes que tenían en el Porsche a enfrente, porque después vinieron los efectivos, siguieron intentando reanimarlo, pero bueno, fueron muchas horas. Ademais do falecido, os 3 ocupantes do outro vehículo resultaron feridos graves. O sinistro xerou importantes retencións en sentido Redondela. O irmán mandoume unha mensaxe dicíndome que, bueno, que estaba na caravana, que había moitísima caravana, que chegaba hasta, creo que hasta o Colexio Vigo. Ata o lugar desprazáronse, ademais de Policía Local, Garda Civil e Servizos Sanitarios, membros do grupo de emerxencias de Mos, que foron os que estabilizaron os feridos antes de evacualos. O día está sendo moi tráxico en Galicia e non só nas estradas. En Betanzos, un home de 83 anos morreu no incendio da súa casa. Mercedes Seixo. Si o lume iniciouse de madrugada neste edificio da Rúa Cruz Verde en Betanzos, concretamente no 3º andar, onde residía en condicións precarias un home duns 80 anos e con mobilidade reducida que vivía só. Foi a súa veciña que alertou a Policía Local ao escoitar os berros de auxilio do home. Ao chegar, os bombeiros recederon a vivenda, pero xa non se puido facer nada por salvarlle a vida. A Garda Civil investiga agora a orixe do lume que se produciu no propio cuarto onde dormía este home e que empregaba un campingás para cociñar ou quentarse. Os de auxilio alertaron esta madrugada aos residentes do número 41 da Rúa Cruz Verde de Betanzos dun incendio que se estaba a producir no 3º andar do edificio. Ocorreu minutos antes das 6 e foi unha das veciñas quen deu aviso á Policía Local e os bombeiros. A súa chegada, as forzas de seguridade atoparon falecido no interior da vivenda o seu único residente, un home impedido de 83 anos que empregaba unha cadeira de rodas. Cando chegamos, bueno, atopámonos cunha porta bastante, pechada de seguridade, que nos levou bastante tempo a abrirla. Unha vez entramos dentro, a persoa, atopamos a persoa na cama e xa estaba falecida. Segundo a propietaria do inmoble, o falecido levaba preto de 5 anos sen pagar o alugueiro e vivía en condicións precarias, sen auga nin luz. Empregaba un campingás para cociñar ou secar a roupa, polo que non se descarta que a bombona que abastecía o aparello iniciase o lume na habitación do octoxenario. Hace muchos años que no me paga. Él no tenía ni luz ni agua,
Pero bueno, ya esto yo lo había denunciado a Asuntos Sociales. La botella de gas la tenía secando la ropa. Un señor que non se pode mover de la cama. Con todo, a Garda Civil aínda traballa para esclarecer a orixe exacta do lume. Entre outras posibles causas, investíganse diversos aparellos eléctricos atopados na estancia que puideron prender o colchón sobre o que dormía o falecido. Onde non houbo falecidos, aínda que aparece un milagre, foi nesta explosión de gas dunha casa en California, na Bahía de San Francisco. Unha cámara de seguridade captou o momento en que a casa reventaba desta forma tan violenta. As vivendas do redor sufriron unha forte sacudida e desatouse un grande incendio. Hai 6 feridos. Na Coruña, os veciños dos Castros están conmocionados pola morte dun señor maior que caeu por accidente no seu garaxe. Reyes. Sí, aconteceu pasadas as 7:30 da tarde deste xoves aquí neste garaxe que está detrás de min, o garaxe Martín, que leva o nome do falecido. Segundo nos contan aquí os veciños, no interior hai unha oficina e para poder acceder a ela hai que subir unhas escaleiras moi empinadas e foi xusto aí onde a vítima sufriu a caída mortal. Canda el estaba a súa muller que rapidamente solicitou axuda a berros, porén, cando chegaron aquí os servizos sanitarios xa nada puideron facer por lle salvar a vida. O accidente mortal aconteceu no interior deste garaxe do barrio dos Castros, do que a vítima era propietario. La oficina que está arriba en unas escaleritas que son muy empinadas, el hombre con 90 años subir y bajar, pobre, pues era un poquito peligroso, claro. Y bueno, pasó, pobre. Pero bueno, que eran peligrosas las escaleras, muy estrechas. Caeu, pobre, era maior, non veía moi ben xa, e, bueno, un accidente. A súa muller presenciou o accidente e sen perder un intre pediu auxilio. Estaba a embullar. Foi o que a veu e, bueno, pediu socorro. Yo salía y ya vi todas las ambulancias cerca de las 8 menos cuarto. Claro, encontrártelo así, el hombre cayó ya, creo que fue al instante ya. Houve xente que foi a reanimalo e tal, pero xa non houve nada. Un suceso que causou pesar e conmoción entre os veciños. Lo conocía, un gran señor de aquí, con vecino, y bueno, lastimosamente tuvo un accidente y bueno, todos aquí estamos muy tristes. Con pena, claro, da pena. Una desgracia, claro, y más encontrártelo así, ¿no? En el suelo, pobre. Muy agradables los dos, la verdad. Bueno, todos tenemos un día, pero así, de esa manera. Escaleras peligrosas. Da pena. Fontes policiais confirmaron que se tratou dun accidente fortuito e desbotaron calquera indicio delituoso. A intervención dunha axente dos Mossos de Escuadra fora de servizo foi fundamental para salvarlle a vida a un home nas vías do metro en Barcelona. Fíxense, o home camiñaba desorientado e dando bandazos pola plataforma e a xente xa o temía o que ia pasar e non lle quitaba ollo. Uns instantes despois, o home caeu ás vías. Ela non o dubidou, en ningún momento, e lanzouse a por el. Tamén fixeron o mesmo outras persoas que estaban ali. En só uns segundos conseguiron sacalo. Atención á pregunta, estarían dispostos a que lles inspeccionasen as redes sociais para poder viaxar? Pois é unha das medidas que están estudando nos Estados Unidos, que quere endurecer o control dos turistas estranxeiros. Nuns minutos, todos os detalles. Un matrimonio de Carballo sufriu un asalto violento esta mañá na súa propia casa. 5 individuos encarapuchados roubáronlles xoias e cartos por unha cantidade que podría estar por riba dos 80.000 euros. Eduardo Herrero. A Policía Xudicial da Garda Civil, encargada da investigación, está recollendo probas a estas horas nese quinto andar do número 34 da rúa Vázquez de Parga en pleno centro de Carballo. Ese foi o escenario do suceso arredor das 9:30 da mañá, cando un dos inquilinos, un home de avanzada idade, marchaba a facer a compra, foi asaltado por un grupo de 5 individuos moi violentos, vestidos de oscuro e coa cabeza cuberta. Golpeárono, inmovilizárono e fixeron o mesmo co resto da súa familia. Ao final levaron un botín que fontes da investigación calculan que pode estar por riba mesmo dos 80.000 euros entre cartos en efectivo e xoias. A familia estivo máis dunha hora pedindo auxilio ata que finalmente puideron ser rescatados. O peor parado, ese home que saía a facer a compra e que foi asaltado en primeira instancia. Todos foron trasladados a centros de saúde e hospitais para lles facer unha avaliación médica porque estaban en estado de shock. O señor estaba cun chorro de sangre na cabeza tremendo. Ela toda amordazada e toda sangrada en roupa que iba
iba para o baño, según dixo ela, que iba para o baño, e bueno, quitaronlle todo, pulseras, cadenas e todo o que tiñan, e roubaronlle, sei que as bollas e os cartos. Os que por sorte non estaban na casa cando lles entraron os ladróns son uns veciños da Pobra de San Xiao, en Lugo. Iso sí, o botín é importante. Leváronlles a caixa forte un peto con 10.000 euros e as xoias da familia, Noelia Casariego. Actuaron con atrevemento, sen medo a ser descubertos, porque a esa hora do día acostuma a haber movimento nesta urbanización. Intentaron entrar pola porta traseira e ao non conseguilo, forzaron a venta da lavandería. Deron coa caixa forte e con huchas nas que se gardaban uns 10.000 euros. Levaron os cartos e tamén moitas xoias familiares dun valor incalculable debido ao seu valor sentimental. A heroína xa está chegando en pastillas. A policía acaba de incautarse do primeiro alixo en España neste formato innovador en colaboración con axentes de Colombia. Incautáronse de 8 kilos de heroína en pílulas que os narcos ían entregar a plena luz do día nun aparcadoiro de Madrid. A operación acabou con 5 detidos. E presten atención se teñen pensado viaxar aos Estados Unidos porque poden endurecer os trámites para entrar no país. Argemino Barro. A administración Trump segue endurecendo as condicións de entrada ao seu país. Agora quere obrigar aos turistas de 42 nacións que poden viaxar sen visado, entre eles os españois, a proporcionar o historial de 5 anos das súas redes sociais, así como os números de teléfono e direccións de correo electrónico deles e das súas familias e outros datos digitais. O goberno ten 60 días para estudar esta proposta criticada polos defensores do dereito á privacidade. Ademais, espérase que Estados Unidos reciba unha gran afluencia de turistas o ano que ven, xa que será a sede do Mundial de Fútbol xunto a México e Canadá. E agora marquen esta data no calendario, o 11 de xullo de 2026, porque ese día Maroon 5, un dos grupos máis destacados do panorama internacional, actuará en Santiago. Será no Gozo Festival. Alí poderemos escoitar éxitos como este. Non serán os únicos que subirán ao escenario do Monte do Gozo. Completan o cartel Martin Garrix, Rita Ora, Danny Ocean e a galega Miriam Rodríguez. Anunciou o presidente da Xunta a través das súas redes sociais. Este será un dos eventos que formará parte da nova proposta de Galicia Calidade que se presenta hoxe en Santiago e que, por certo, poderán seguir en directo a través de g24.gal. Imos ter un acto moi especial, un acto para poñer en valor todo o que temos en Galicia e todo o bo que facemos en Galicia. Hoxe é o acto no que imos relanzar a marca Galicia Calidade, que é a marca coa que queremos e coa que imos chegar a todo o mundo. Esta mañá chegou ao Teatro Real de Madrid todo o material necesario para o sorteo da Lotaría de Nadal do vindeiro día 22. E entre todo o descargado están, por suposto, as bolas, cos números e os premios e os bombos. Que, por certo, non son 2, senón 4, porque, se acaso, hai tamén bombos de reserva. O protocolo de instalación do material durante estes días mantén todo debidamente vixiado para garantir a seguridade do sorteo. E outra imaxe nesta conta atrás pro Nadal, a felicitación da Casa Real. De novo escolleron un retrato familiar na vila exemplar asturiana do ano que neste 2025 foi a de Valdesoto, onde foron de visita tras a entrega dos premios Princesa de Asturias. Os reis, a princesa Leonor e a infanta Sofía asinan esta tarxeta de Nadal cunha mensaxe de afecto e bos desexos. Nun mundo global non extraña escoitar cada vez expresións en inglés que van ocupando o espazo de termos propios que corremos o risco de perder. Tomen nota porque o galego está cheo de voces que ben poderíamos usar en vez deses estranxeirismos. Carlos Alonso. Poderíamos dicir que esta praza ten outfit de Christmas, pero non sei se nos íamos entender. O inglés invade cada vez máis as redes sociais, a publicidade e tamén a nosa fala. Se non coidamos a lingua, poderíamos acabar chamando a isto de Sandgate. É a Porta do Sol, malia que algúns cartéis se enganen. Tamén alí hai outfit en galego, dito con toda a retranca.
as frases que máis ou menos se repiten en todas as compras, esta, por exemplo, logo máis as máis sinxelas, pero que tamén levan o rollo retranqueiro, patoxo eu, non toda a xente sabe o que é un toxo. ¡Magno! Pero grazas á dobraxe sabemos que podemos dicilo case todo en galego. Caramba, Batman, colarnos nunha bella droguería como esta non é tan doado. Arrañada, raparigo. Vai arrañala por aí, todo o mundo entende, por eso en Galicia os pequenos e os maiores. Como vai po carallo. Sí, é como mandar a tomar polo cu, basicamente. Sí, se cian sin chan, de feito, pode ser. O certo é que o inglés avanza, sobre todo entre a xente nova. De bro, sí, ese está todos os días. Bro, un pouco de palla, se di moito. Eu sou decir palla. Dress code. Dress code. Tamén, sou decir. Random, feedback. Sí. No meu ámbito usamos a palabra try hard. Try hard, por exemplo, que é unha persoa que se esforza moito nunha cosa. O sea, intentar, hard, forte. Pois houbo que traballar duro, pero este chollo acabou, seguro. E atención, porque Tunai Galloso deixa o luar nas mans dun sucesor á altura do programa máis lonxevo da nosa casa, Roberto Vilar. Unha carreira meteórica. Empezou como técnico desta casa, despois pasou a estar diante das cámaras, ata ter o seu propio programa diario no horario de máximo consumo. E agora conquista o venres no luar. Esta tiñamos la gardada. Conseguindo desbancar a Galloso. É todo unha tapadeira. E cumprindo o soño dun dos programas máis envexados do prime time. Cuidado, Non perdas esta noite a Roberto Vilar no luar, aquí na Televisión de Galicia. Son as dúas imaxes do día, por un lado a neve, algunha folerpa, foi anecdótica, pero a cota alrededor dos 1.300 metros, máis serio está o panorama no litoral galego, toda a costa xa en aviso de nivel laranxa, fíxense as ondas tan regulares que arrastra o mar de fondo, a media das ondas máis elevadas, pois nas boias que ten espalladas polo litoral galego, portos do estado, achéganse aos 7 metros, e vai continuar así toda a tarde e a próxima madrugada, baixo o nivel de aviso, mañá pola mañá, e todo asociado a esa borrasca Emilia, a esa dina Emilia, que a non nos afecta demasiado, si as Canarias, pero axuda que ese nivel de aviso este no litoral galego. Polo demais, as chuvieiras desta hora, sobre todo no sur e no leste de Lugo, e tamén en áreas de Ourense, como onde lles comentaba que poden ser en forma de neve, tende a escampar nas próximas horas. Non se desbota algunha chuvieira, pero tende a escampar nas próximas horas na Coruña e en Pontevedra, en unha tarde fría, porque ademais do descenso das temperaturas, os ventos do norte e do nordés deixan esta sensación tan incómoda. E sí, non vos preocupedes, despois de Sevilla Información Deportiva, falamos en detalle da fin de semana, que ademais do sol, temos que comentar algún matiz máis. Sirá segue acaparando recoñecementos internacionais mentres avanza na súa carreira polo Óscar. A película do galego Oliver Laxe é a terceira mellor do ano de todo o mundo, segundo Hollywood Reporter. Os críticos desta revista din que Sirat é unha odisea vertixinosa, visceral e espiritual ao mesmo tempo, e loan a audacia do seu director, o que cualifican de visionario. E nada, no percorrido que estamos facendo estes días polos grandes referentes internacionais do Nadal, hoxe imos a chegarnos ata Nova York, que está entre os 10 destinos preferidos dos viaxeros españois por estas datas, a pesar da caída do turismo aos Estados Unidos. As árbores de Nadal xigantes, as pistas de patinaxe sobre xeo ou os escaparates recargados forman parte deste escenario tan de película. Ben, con estas imaxes rematamos, que teñan unha feliz fin de semana. Hasta logo. Todas tus trampas, al cantar